Bueno, imos resolver o primeiro exercicio do modelo que elaborou a Ciuga como referencia para as probas EBAU de Matemáticas aplicadas ás Ciencias Sociales desta primeira convocatoria do ano 2020, non? Trátase dun exercicio típico de matrices, donde nel vamos ter que usar as operacións básicas con matrices, suma, resta, multiplicación, calcular a transposta, así como calcular a súa inversa, non? Tamén hai un apartado onde hai que resolver unha ecuación matricial, cuestión que normalmente é a que ofrece máis dificultades teóricas para o conxunto do alumnado para resolver este tipo de ecuacións. Empezamos xa polo primeiro apartado, onde é unha multiplicación de tres matrices, dúas delas xa dadas e unha onde hai que calcular pois, a matriz transposta dunha matriz. O primeiro que facemos, lóxicamente, é calcular esa matriz transposta da matriz B, tal como vemos aí, que simplemente se trata, como sempre, de intercambiar as filas polas columnas, e así xa nos sale a matriz transposta dunha matriz calqueira, non? A continuación, facemos a multiplicación das dúas primeiras matrices, pois aproveitamos que a multiplicación de matrices é unha operación que cumpre a propiedade asociativa, co cal primeiro multiplicaremos estas dúas primeiras matrices e o resultado multiplicarémoslo despois pola terceira, non? Co cal procedemos a facer esa primeira multiplicación, a transposta de B pola matriz A, aí tal como temos indicado na pantalla. Aquí facemos unha pequena parada e advertimos ou facemos a salvedade que hai que sempre que comprobar que o número de columnas da primeira matriz coincide co número de filas da segunda matriz. Se eso non é así, se eso non ocorrerá así, non se podría facer a operación e o exercicio acabaría aquí. Se coincide, como é o caso, podemos multiplicarla sin problema e o resultado será unha matriz, outra matriz, que terá como dimensións tantas filas como ten a primeira e tantas columnas como ten a segunda. É dicir, o resultado desta multiplicación será unha matriz de 3 filas por 2 columnas, non? Tal e como vemos na pantalla, non? Tamén lembrade que cada elemento da matriz resultado compónse de multiplicar a fila correspondente dese elemento pola columna correspondente. Neste caso, para obter este 3, multiplicamos a primeira fila da primeira matriz por a primeira columna da primeira matriz. Así, dese xeito, 1 por 1 máis 2 por 1 sería 1 máis 2 igual a 3, que é o resultado que poñemos así. Desa forma, seguimos facendo para todos e cada un dos elementos desta matriz resultado da multiplicación e obteremos esa matriz que temos na pantalla, non? A continuación, tal como dixemos ao principio, esta matriz que obtivemos agora, multiplicámola pois, pola terceira, pola matriz B, que é o que nos pide o resultado, tal como vemos aquí, non? Neste caso, vemos que volve a coincidir outra vez o número de columnas da primeira co número de columnas da segunda, e o resultado vai ser unha matriz de 3 por 3, non? Unha matriz cuadrada de 3 por 3, tal como nos indican as dimensións das dúas matrices originais, non? Tal como temos aí, e calculamos cada un dos seus elementos, tal e como dixemos antes, non? Esta matriz que temos aquí xa é o resultado que nos piden para este primeiro apartado, co cal teríamos xa unha parte do exercicio feito. Vese perfectamente que non é complicado, que é simplemente saber a definición das operacións de matrices e algunha das súas propiedades, e xa directamente aplicalas e facer os cálculos correspondentes. E un exercicio deste tipo hai que procurar sempre facelo ben, porque é unha lástima, porque é realmente fácil, non, de acadar o resultado que se nos pide. Vamos xa a empezar co segundo apartado, onde temos que calcular a matriz inversa desa matriz, unha das matriz dadas, da matriz A, menos a matriz de identidade de orden 2, non? Antes de empezar, lóxicamente, temos que ter clara ou temos que ter ben definida, calculada, a matriz A que temos que calcular a súa inversa, co cal teremos que facer, pois, esa matriz A menos a identidade. Aí temos que calcular A menos I, escribimos cada unha das matrices, como temos aí na pantalla, e facemos os cálculos correspondentes restando os elementos un a un tal e como están ordenados. Obtemos dese xeito este resultado que é a matriz A que lle temos que calcular a súa matriz inversa, tal como vemos aí na pantalla. Tamén unha salvedade ou unha advertencia
Para calcular a súa matriz inversa, no último paso, sempre teremos que dividila polo seu determinante, co cal é unha cuestión práctica, antes de nada, calcular o determinante desa matriz a que lle vamos calcular a inversa. Dado que, se o resultado fora igual a cero, xa deduciríamos que non se podría facer a matriz inversa e o exercicio acabaría aí. Co cal calculamos, antes de nada, ese determinante e vemos que nos dá un resultado de menos 1, que evidentemente é un número, é un resultado distinto de cero, co cal implica que obrigatoriamente esa matriz que vamos traballar non só ten inversa, senón tamén que podemos asegurar que esa inversa a podemos calcular. Empezamos, en primeiro lugar, calculando a matriz adxunta desa matriz, non? Lembrade que para calcular a matriz adxunta calculamos cada elemento por separado, que se trataría de ir eliminando as filas e columnas dese elemento polos métodos que xa estudiamos en teoría e desa forma compoñemos a matriz adxunta desa matriz a que vamos calcular a súa inversa tal como vemos na pantalla. Por teoría tamén sabemos que a definición da matriz inversa dunha matriz sería a matriz adxunta transposta, tal como vemos aquí na expresión esta, dividido por o determinante da matriz a que lle vamos calcular a súa inversa, non? Sustituímos cada un deses termos polos seus valores que xa temos calculado, como temos aquí, facemos os cálculos correspondentes, obtemos esta matriz e temos xa calculada a matriz inversa que nos pedían, non? Que é o que nos piden realmente neste segundo apartado. Esta parte temos que reservala porque vai non ser necesaria, vamos utilizala logo no terceiro apartado do exercicio. Co cal vamos empezar agora. Temos aquí unha ecuación matricial, tal como se ve, unha ecuación matricial onde hai dúas matrices coñecidas, que é A e B, e onde temos que calcular os termos desa matriz X que nos aparece aí. Como en calquer ecuación, o primeiro que temos que facer é agrupar, non, as incógnitas. Temos que pasar aqueles termos que teñen esa matriz X que se nos pide para un membro da ecuación e todos os termos que conocemos pasalos para outro membro. Neste caso acumulamos os termos en X no membro da esquerda e neste caso a matriz B, que é o único termo coñecido, pasámolo para o membro da dereita. Unha vez que temos eso, sacamos factor común X e quedaríamos deste xeito. Aquí tamén facemos unha salvedade que hai que ter moito cuidado por que lado se pon ese factor común, non? Aquí neste caso vemos que a multiplica a X pola esquerda, co cal, cando sacamos ese factor común X, a menos a matriz de identidade temos que poñelo tamén pola esquerda porque se depois desfacemos este paréntesis, esta a ten que multiplicar pola esquerda. Lembrade tamén que no caso da matriz de identidade sí que é indiferente porque lá o estivera, dado que é o único caso en que se cumpre a propiedade conmutativa, entón é indiferente o lado. Pero o que nos marca o lado é realmente a outra matriz, neste caso, que ao estar pola esquerda ten que dar tamén pola esquerda da X. Bien, unha vez que temos isto, temos que eliminar esa matriz para que nos quede X sola. Para facelo, dado que nas operacións con matrices non podemos dividir, temos que multiplicarla pola súa inversa para que se nos vaya, e dese xeito nos quede a X sola e poder coñecer cal é o seu valor. Tal como vemos aquí, multiplicamos neste caso pola esquerda nos dous membros da ecuación para que, unha vez feitas as operacións, se nos vaya ese termo nos queda X sola, tal como vemos indicado aquí. Esta multiplicación daría a matriz inversa, que multiplicalo por X nos quedaría a X sola, non? Co cal, realmente, a forma de calcular a X que se nos pide é esta expresión. Teremos que proceder, entón, a calcular a inversa desta matriz e ese resultado multiplicalo pola matriz. No apartado anterior, por iso dicíamos antes que había que reservalo, xa dixemos que a inversa da matriz A menos a matriz de identidade que tiña esta expresión, que o calculamos, insisto, no apartado B do exercicio, co cal vamos a usar xa directamente para calcular neste apartado a matriz X. Planteamos, sustituindo os valores da expresión da matriz X, sustituimos os valores neste caso e obtemos que vai ser unha multiplicación dunha matriz
2 por 2 por unha matriz 2 por 3. Vemos que, unha vez máis, o número de columnas da primeira matriz que hai que multiplicar coincídenos perdón, o número, sí, coincídenos co número de filas da segunda, non? Co cal é unha multiplicación que vamos poder facer e vai nos salir no resultado unha matriz 2 por 3, tal como vemos aquí na pantalla, non? Ese resultado realmente é o valor da matriz X xa que se nos pediu, non? Como sobre todo cando hai tempo, convennos saber se cometemos algún erro nos cálculos ao longo de todo o exercicio, pois debemos facer a comprobación. A forma de comprobar realmente se os cálculos son correctos sería multiplicar a inversa de A menos a matriz de identidade pola matriz B e ver se ao final o resultado nos dá a matriz X que nos pide, non? Pois procedemos a facer ese cálculo, seremos a ver que é o que pasa. Tal como vemos aquí, multiplicaremos a ecuación original, que era A por X, a ese resultado se restamos B e vemos que o que obtemos, esa matriz que obtemos nos coincide ca matriz X. Sustituímos os valores de cada matriz, que agora coñecémoslas todas, facemos primeiro a multiplicación, porque, lóxicamente, aquí tamén se cumpre a prioridade nas operacións, hai que multiplicar antes de restar, facemos esa multiplicación, logo facemos a resta e observamos o resultado. Se vos dades conta, a matriz que obtemos é exactamente a mesma que a matriz que calculamos. Tal é como nos aparece na propia ecuación matricial. Isto quere dicir que o resultado que obtivemos é perfectamente correcto. En este caso estaría tamén este terceiro exercicio ben resolto e tamén nos indicaría que os anteriores tamén, porque estivemos usando cuestións que calculamos nos apartados anteriores e chegamos ao resultado correcto que nos indica que todo o exercicio está resolto de forma correcta.